Tes un libro que te axudou a escribir, quen? Se che digo Liliana, a túa neta mal a túa bisneta. Eu creo que sí, que as cousas van olvidando, sabes? Claro. Axudáronche a escribir un libro, falando un pouco das túas memorias, pero ti tamén escribes. Moito. Moito. Eu teño aquí a fe, Isto é a túa libreta, verdade? Esta que teño é aquí. A ver. Claro, vamos a ver, porque ao mellor non é a súa letra. Vou a ensinar primeiro a ela, a ver se me estou confundindo, vale? A ver. Esta é a túa letra, Carmen. É tanto. É tanto. É tanto. Escribes todos os días. Todos os días unha folla. Todos os días unha folla. E que escribes? O que haxa no almanaque. O que haxa no almanaque. Como que haxa no almanaque? Teño un almanaque, miro o que hai no almanaque, escribo. Claro, porque, por exemplo, isto é o 11 de agosto, e puxestes, hoy es un día de Santa Clara. Pois sí. Pois sí. Por exemplo, o 13 de agosto, hoy es el día de San Hipósito. E por que o repites tantas veces? Pois, ya saben por repetir, por encher la folla, pasar o tempo. É como un exercicio de memoria. Claro. Non? Claro. Vas poñendo santo de todos os días. De todos os días. Pero hai días que, claro, con dous santos. Hoy es la Asunción ou Asunción da Virxe María, pois, por exemplo, e algún día pos, hoxe é o día de San Jacinto, e fai sol. Moi ben. E hoxe cubristes hoxe, aí estamos no 21 de agosto, a ver se Carmen cubriu o día de hoxe, porque claro, xa levas un ano. O de onte cumplístelo, que foi Santa Rosa de Cima, foi onte. Sí. Sí. E hoxe, a ver que santo é hoxe. Pois cumplístelo hoxe, Aquí está. Mira, 24 de agosto. Hoxe é o día de San Ceferino. Sí. Hoxe é o día de San Ceferino. Un tío meu. E tiñes que poñer, está chovendo. Porque hoxe chove, non, Carmen? Pero non tiña sitio. Pero na outra folla, cando chegues a casa, empecé a escribir na outra folla. As vai de poñer. Efectivamente. Bueno, é unha forma tamén de manter a memoria activa, non? Pois sí. Claro. Nunca estou sentada mirando televisión, únicamente... Cando nos ves a nós, non? Claro. Si non, non ve a televisión. Digo eu que choveu dabondo dende que naciches ata agora, Carmen. E como cambiou o mundo? Ti que pensas, que cambiou para ben ou para mal? Para ben nada, amiguinho. Para ben nada. Pero agora temos cantidade de cousas que antes non había, Carmen. Bueno, eso sí, non había nada. A vida cambiou moito. Nunhas cousas para ben e noutras para E mal. outras para mal. Claro. Ahora temos teléfonos e non nos comunicábamos tanto como antes que ibades por carta. Pois sí.